La provincia de Ourense muestra su firme condena ante el reciente asesinato de Josefa, una mujer de 76 años a manos de su esposo en la parroquia de As Ermidas, Sobol. El alcalde del concello Valdeorrés, Alberto Vázquez, anunció que se celebrarán 3 días de luto oficial. Además, diversas instituciones y colectivos de la provincia han convocado minutos de silencio y concentraciones en señal de repulsa y solidaridad con las víctimas de violencia de género. Desde esta noite xa está a Unidade Orgánica da Policía Xudicial da Garda Civil traballando sobre o tema, recabando informes, comprobando probas e facendo o seu traballo. Hai que deixar traballar para que moi probablemente mañá leve o presunto culpable ante o xuiz do xulgado de Trives. Desgraciadamente é a primeira víctima da violencia machista en Galicia este ano, oxalá fose a última, oxalá non teñamos que facer máis concentracións destas, pero a violencia machista está aí latente. Esta traxedia visibiliza máis o problema, pero está aí latente de maneira permanente. Cada día, cada semana, hai mulleres que denuncian que están sendo sometidas á violencia psicolóxica e á violencia física. Son dramas permanentes, unha lacra que ten esta sociedade e que non chegan a ser unha traxedia, pero sí que hai que loitar contra elas. Pola miña parte, trasladar sobre todo as condolencias afectuosas á familia de Josefa e reclamar contundencia na visibilización de estas denuncias, contundencia na condena, reclamar tamén a máxima empatía coas familias das víctimas e coas víctimas de violencia de xénero, empatía, comprensión e escoita, e, por último, firmeza e decisión e determinación na loita contra a violencia de xénero en todos os ámbitos